A primeira parada é no propio instituto e chámase como o roteiro, a fábrica de poetas. O obxectivo é presentar as instalacións e, de paso, a poesía de Díaz Castro, cunha colleita de versos colocados en diferentes puntos do instituto. Para esta actividade precisamos versos impresos a celo, un guío anfitrión xunto a cada verso, mapas do instituto, un exemplar de libros para almorzar, pasaportes impresos coas cores dos grupos, os bolígrafos para os visitantes, o selo para os pasaportes e o mapa do roteiro para entregar a cada grupo. Antes da chegada dos visitantes, os guías pegan os versos nas paredes do instituto. Despois, marcan o punto escollido nos mapas con a pegatina. Ao lado de cada verso colocarase un guía de apoio para recibir ao grupo e facerlle recitar antes de coller o verso. Logística preparará unha mesa cos pasaportes, o selo e os bolígrafos. A presentación da parada será na entrada do instituto, nas escaleiras, onde recibimos os visitantes. Alí, un dos guías dá información e outro explica a actividade amosando os mapas. Tras a explicación da actividade, que está no manual, poñémolos en dúas filas e imos dando os mapas a cada 3 ou 4 persoas. Hai 9 mapas. Ao dar os mapas, recordamos aos visitantes que ten 10 minutos para conseguir os versos e que ao rematar deben ir ao recibidor da planta baixa. Cando os visitantes chegan a un punto cos versos, o guía de apoio ten que asegurarse de que os recitan todos xuntos antes de que o arrinquen. Eu vinte contra o sol mora tola hai capitán. Cando a actividade remate, os guías que estaban de apoio collerán o seu propio material e iránse á súa parada para adiantarse aos visitantes. Rematou a actividade de colleita de versos e xa están todos no recibidor. Imos colocándose en círculo mentre a logística recolle os mapas. Un guía fai a conclusión do manual co poemario de Díaz Castro no mapa. Cando remata, o outro guía entrega os pasaportes alternando cores para mesturar un pouco os grupos de amigos. Cando os visitantes reciben o pasaporte, teñen que ir á mesa de logística, pegar o verso, poñer o seu nome e recibir o selo do roteiro. Tamén levan un bolígrafo para todo o roteiro. Cando todo o mundo ten o seu pasaporte listo, os guías despídense e entregan o mapa ao anfitrión de cada grupo, identificado pola cor da súa acreditación. Este mapa indica o percorrido de cada cor. A principal dificultade desta parada é manexar un grupo tan numeroso. Recomendamos vos animalos a facer a colleita de versos como un sprint. Así soltarán a adrenalina e estarán máis tranquilos na conclusión.